A festa do Albariño de Cambados non ten teito e a conclusión do Concello despois de rematar cun balance exitoso a edición deste ano. Pendentes dos datos definitivos de afluencia de público, destacan que este ano se venderon 40.000 cataviños e se recolleron 12 toneladas de vidro no Paseo da Calzada. Que tal? Moi boa noite. De seguido lles ampliamos esta e outras informacións antes titulares. Os TEDx da Garda Civil desactivaron unha granada de morteiro e 9 foguetes da Guerra Civil. O material foi atopado nun rocho dunha vivenda en Noia. O conselleiro de Sanidade Antonio Gómez Caamaño visitou esta mañá o Hospital da Barbanza. Na visita anunciou a posta en marcha o ano que ven do Hospital de Día Oncolóxico. Deputación de Pontevedra e Concello de Vilanova asinaron hoxe o convenio para mellorar a mobilidade peonil na estrada de Baión. Construirase unha senda peonil ata András cun orzamento de 962.000 euros. Avanzan os traballos de rehabilitación da capela da illa de Cortegada. A intervención atópase executada nun 50% e o edificio conta xa coa bóveda recuperada. O proxecto ten un investimento de 600.000 euros. Teresa Portela conseguiu clasificarse nos seus 7º Xogos Olímpicos e a padexeira disputará unha nova final olímpica. Farao coa pontevedresa Carolina García, Estefanía Fernández e Sara Uzande. Estamos nas novas do día. Comezamos. Segundo rescate nas piscinas naturais do río Pedras, na Pobra, en menos de 24 horas. Parecía un verán tranquilo en canto a este tipo de accidentes neste entorno natural, pero parece que se está complicando nos últimos días. O helicóptero do Pesca 1 tivo que ser mobilizado de novo na tarde de onte para recoller un home que sufriu unha caída por esvaramento, golpeándose na cabeza contra unha pedra. Ademais de urxencias sanitarias do 061, tamén foron desprazados á zona persoal dos parques de bombeiros de Boiro e Ribeira, Garda Civil e Policía Local e Protección Civil da Pobra. Os TEDx, a Unidade Especial de Explosivos da Garda Civil, en colaboración con axentes do posto principal de Noia, procederon á desactivación dunha granada de morteiro e 9 foguetes antigranizo atopados no interior dunha vivenda de Noia. Unha chamada dun veciño alertando do achado dos artefactos explosivos mentres realizaba a limpeza dun rocho foi o que propiciou o operativo. Segundo informaron fontes do Instituto Armado, a granada de morteiro é do tipo Valero, de 50 mm de calibre correspondente á Guerra Civil. Todos os artefactos que se atopaban nun mal estado de conservación foron desactivados de forma controlada polos axentes nunha canteira da localidade. O conselleiro de Sanidade Antonio Gómez Caamaño achegouse esta mañá ao Hospital da Barbanza seguindo coa súa rolda de visitas aos centros, unha vez que tomou posesión do cargo. En Ribeira, Gómez Caamaño destacou o forte compromiso da Xunta cos hospitais comarcais, o ser, segundo el, un pilar básico do que é a asistencia sanitaria, vertebrando a saúde pública galega e que a poboación poida acceder a unha medicina altamente especializada. A visita realizada ao Hospital da Barbanza, na que o titular de Sanidade estivo acompañado pola delegada territorial da Xunta, Belén do Campo, e polos xerentes do Servizo Galego de Saúde e da Área Sanitaria de Santiago Barbanza, Xosé Ramón Parada e Ángel Facio, respectivamente, serviu para facer balance dos múltiples investimentos realizados ata a data neste centro hospitalario, que permitiron a renovación da climatización, o heliporto ou a ampliación das áreas de urxencia e os espazos de consultas, entre outras, pero non só infraestructuras. Apostamos tamén por os recursos humanos, con un concurso de méritos, 13 prazas neste hospital, de que a día de hoxe están cubertas 7, a ver se próximamente podes cubrirse o resto. Tamén anunciou de cara ao vindeiro ano da creación do novo hospital de día oncolóxico, para él unha prioridade. A nosa aposta vai ir principalmente por o que é un novo hospital de día oncolóxico, creo que é moi importante
porque acerca o que é o cuidado oncolóxico aos pacientes da área e, por outro lado, descongestiona o que é o Hospital Clínico de Santiago, que ten moita demanda de asistencia oncolóxica. Segundo el, dende a Xunta traballan tamén na creación dunha unidade de críticos e se avaliará a posibilidade de dispor dunha ambulancia de soporte vital avanzado. Tamén queremos avanzar en o que é unha nova unidade de críticos e, por último, tamén evaluar a posibilidade de que terá que unha ambulancia de soporte vital avanzado, que creemos que a comarca o merece. Precisamente as delegadas da CIGA e SAE no Hospital da Barbanza quixeron denunciar hoxe a situación que se produciu hai uns días no centro e que provocou que durante unha xornada e por primeira vez nos 26 anos de historia do hospital non se contara cun radiólogo de garda. Xa fai tempo a Consellería intentou impoñer o anel radiolóxico, en aquel momento nos opusemos, que o anel radiolóxico era que os comarcais, en vez de ter radiólogos de garda, que estuveran centralizados en un sitio que só se fixeran na distancia. Cando a radioloxía se atende na distancia, o que facemos é priorizar probas que se poden informar na distancia, como pode ser os TACs, sobre as probas que hai que facer in situ, como son a ecografía. A ecografía é unha proba que non ten efectos secundarios, o TAC é unha proba que ten unha importante radiación. Xa en estes momentos, coa medicina defensiva que temos, empeza a ser un problema de saúde pública que cada vez nos radiamos como pacientes máis, si por encima non temos nun hospital radiólogo para atender as urxencias, vamos a tender a facer máis TACs e menos ecografías, porque a ecografía supón enviar o paciente a Santiago. Hai dúas solucións, ou demoramos a ecografía hasta o día seguinte ou enviamos o paciente a Santiago. Dende o persoal do hospital sinalan que a idea que tiña a Consellería era facelo hoxe tamén, e outros 2 días máis ao longo do presente mes de agosto, pero que debido á oposición que suscitou a medida, deron marcha atrás. A idea era facer 4 días máis, se non me equivoco, non, Carmen, deste mes con a mesma situación. Debido a que empezamos a movernos, pois empezaron a intentar cubrir esos días. E por último quedaba hoxe sin cubrir, que se cubriu hoxe ás 10:00 da mañán. Dende os sindicatos apuntan a que este é un exemplo máis das políticas de recortes que dende hai tempo está promovendo a Xunta e que afectan de maneira significativa a este centro hospitalario. Se nos deba denegando ese quinto radiólogo de forma continua e despois pasan estas cousas e cando hai unha incidencia vivimos tanto ao límite que no verán unha persona de vacacións, calquera incidencia, non temos como solventarla, dependemos de Santiago e Santiago non responde unha vez máis, que é a norma, non? Esta área integrada só sirve para desmantelarnos. Para nós é moi importante o que pasou o xoves pasado porque foi unha línea vermella que nunca se cruzara en 26 anos. E non se cubre, non vai pasar 4 días máis porque nos plantamos, porque desde os que mandan opinaban que, bueno, que non era para tanto. A calidade asistencial dice que a ecografía é unha proba que cando está indicada hai que realizarla antes que un TAC, porque un TAC ten uns efectos secundarios que a radiografía non ten, que a ecografía non ten, perdón. Deputación de Pontevedra e Concello de Vilanova asinaron hoxe o convenio para mellorar a mobilidade peonil na estrada de Baión. O proxecto contempla a construción dunha senda peonil ata András e conta cun orzamento total de 962.000 euros. Desta contía, a Administración Provincial achega 80%, preto de 770.000. Pola súa banda, as arcas municipais asumen o 20% restante, así como os gastos das expropiacións dos terreos que ascenden a case 20.000 euros. O acordo centrase na primeira fase do plan. Consiste nunha intervención para mellorar un treito de 560 metros que porá fin aos problemas de seguridade viaria nunha estrada na que os peóns comparten espazo cun denso tráfico de vehículos a motor. O seguinte paso da tramitación será a adxudicación do contrato para poder comezar os traballos. Avanzan as obras de rehabilitación da capela da illa de Cortegada no concello de Vilagarcía. A intervención atópase executada nun 50% e o edificio conta xa coa bóveda recuperada. O proxecto ten un investimento de 600.000 euros e busca incorporar este ben aos usos do Parque Nacional das Illas Atlánticas. Hoxe recibiu a visita do conselleiro de Cultura, José López. As obras de recuperación da capela da Virxe dos Milagres da illa de Cortegada están executadas nun 50%. Hoxe visitou os traballos de rehabilitación o conselleiro de Cultura. Recuperar
un elemento arquitectónico moi singular, non? Que ademais, como decía antes, pois, se vai complementar con toda a parte das edificacións. Iremos a ver agora tamén toda a parte das vivendas, máis de 20 vivendas que había tamén nesta illa, e que, bueno, pues, esperamos que aproveitando tamén que forma parte dese Parque Natural das Illas Atlánticas, pues, poder seguir traballando, poñer en valor. Actualmente xa están montados tanto a bóveda de canón como o arco. Para reconstruílos, partiuse das pezas de cantería que se puideron recuperar tras o derrube producido na edificación. Fixos un estudio previo moi amplo, porque damos conta que esta é unha igrexa que se derrubou, entonces casi non había documentación, e houve que estudiar como posiblemente foi no seu día, clasificar todas as pezas que estaban, bueno, espalladas ou no interior ou polo alrededor da igrexa, e recompoñer casi un mecano para poder chegar pois, o que hoxe estamos vendo aquí. O proxecto contempla tamén a reconstrución dos muros que faltan e a limpeza e rexuntado dos que se manteñen en pé e dos interiores do inmoble, conservando os restos de posible policromía existente. Complétase a actuación coa execución dunha nova cuberta a base de estrutura de madeira, así como a colocación de novas carpinterías en portas e cristaleiras nas fiestras. Esperemos que poida estar rematada a finais deste ano e que a principios do ano que ven poida estar a disposición de todos os veciños, non, para que poidan achegarse aquí e ver esta maravilla no ámbito medioambiental, pero tamén no ámbito arquitectónico. O desenvolvemento da actuación conleva tamén unha investigación arqueolóxica de todo o conxunto. Cabe destacar que o proxecto é a continuación das obras de consolidación das ruínas da igrexa que se realizaron no ano 2017 pola Dirección Xeral de Patrimonio Cultural tras o seu derrube. Convocada unha nova manifestación contra as touradas en Pontevedra. Será o sábado 10 de agosto ás 8 da tarde, coincidindo cunha das xornadas da Feira Taurina das Festas da Peregrina. A marcha sairá da Praza da Peregrina convocada polo colectivo Touradas Fora de Pontevedra. Tamén apoian a movilización outros colectivos animalistas como Irmandade Antiespecista, Loita Raposa e activistas galegas antiespecistas. No marco da marcha lerase tamén un manifesto a cargo de Violeta Mosquera, integrante do grupo Bala. Dende o colectivo fan un chamamento á xente para que participe da manifestación, reivindicando que a Praza da Tortura de Pontevedra deixe de existir como tal. Ademais, Touradas Fora de Pontevedra insta o Concello a renunciar ao uso da Praza de Touros durante a Feira Franca. O espazo utilízase para acoller o espectáculo da Xusta, algo que din serve de xustificación ao goberno local para manter o contrato de alugueiro cos propietarios da praza durante o resto do ano. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. O Concello de Cambados saca peito tras a celebración da edición número 72 da Festa do Albariño, pero o goberno local a cita foi todo un éxito que transcorreu sen incidentes de relevancia e advirten a festa convertida na máis grande de Galicia aínda non tocou teito. Bo sabor de boca en Cambados tras superar din con éxito o reto que supón para o Concello organizar a súa Festa do Albariño, unha cita que aseguran non tocou teito. Que o balance que facemos é positivo. Creemos ou dámonos conta de que a Festa do Albariño aínda non tocou teito. O vemos no número de cataviños vendidos, que este ano chegouse aos 40.000, segundo os datos que nos facilitou o Consello Regulador. Tamén o podemos comprobar na cantidade de botellas retiradas no Paseo da Calzada, é dicir, sin contar o resto, no Paseo da Calzada retiráronse 12 toneladas de vidrio, que tamén é algo superior ao ano anterior. Dende o goberno local apuntan que a festa transcorreu sen incidentes de importancia, máis aló de algún conato de pelexa, furtos menores de carteiras e móviles e cortes con cristais. Están satisfeitos co funcionamento dos servizos básicos, como seguridade, atención sanitaria e limpeza. Todos eles foron reforzados coa contratación de empresas privadas. Debemos ser conscientes de que supón para un concello como Cambados de menos de 13.700 habitantes, cos recursos limitados que ten,
afrontar esta tarefa tan ardua, non tan inmensa como que a festa, como ben dixo o alcalde, xa non a festa, digamos, etnogastronómica máis grande de España e como festa en tal podemos decir pois prácticamente a festa máis grande de Galicia. Tamén están satisfeitos dende o Concello coa acollida que tiveron as propostas paralelas á oferta das casetas no Paseo da Calzada, iniciativas que permitiron diminuir a presión nos puntos centrais da festa. Crear un pouquiño distintos ambientes para que todo o mundo teña cabida na festa do Albariño, o que ven a tomar o viño, o que ven a disfrutar da festa, o que ven aos concertos, e que podan disfrutar todo o mundo do que máis lle gusta, incluso moverse entre os distintos espacios e ao mesmo tempo reducir un pouquiño esas aglomeracións tan fortes que se producían no Paseo da Calzada. O que teñen claro cando acaban de despedir a edición número 72 do Albariño é que a festa aínda ten capacidade de crecemento, polo que o Concello xa pon en marcha a súa maquinaria para organizar a festa do Albariño do 2025. Pontevedra pon en marcha esta noite o operativo especial de tráfico co gallo das festas da Peregrina. A Rúa Alameda será pechada xa en breves ás 11 da noite. Ademais, durante o día colocouse toda a sinalización cos valados de prohibido o estacionamento na Rúa Xeneral Martitegui e na mesma Rúa Alameda. Estes cambios manteránse até o xoves 22 de agosto. O acceso á Rúa Echegaray farase por Maestranza, quedando restringida a circulación a residentes e servizos. En canto a Xeneral Martitegui, invértese o sentido. Tamén se limita o tráfico de acceso dende Corvaceiras ata a Rúa Alameda e establecese a dirección obrigatoria cara ás Corvaceiras dende Paseo de Colón. Outro cambio relevante é o traslado da parada de taxi cara a Xeneral Martitegui. En canto ao dispositivo de tráfico especial, coincidindo coas touradas os días 10 e 11 de agosto, xa dende pola mañá quedará prohibido o estacionamento na súa contorna. A partir das 6 da tarde peonalizaránse as rúas que rodean a praza. Rianxo acollera este vindeiro sábado 10 de agosto o Rianxo Gaming. A iniciativa que por segundo ano se pon en marcha na vila pretende ser unha feira que terá como centro o mundo do videoxogo como produto cultural e de entretemento. Este ano o Rianxo Gaming terá tamén unha perspectiva educativa a través de charlas e talleres dirixidos. Haberá ademais un espazo destacado para os xogos e torneos dos eSports. Tampouco faltarán os postos de venda e gastronomía, así como tamén outras sorpresas. A Rúa Peonil de Boiro acolle esta fin de semana unha nova edición do Mercado Castrexo. Prolongarase do 9 ao 11 de agosto con animación de rúa, postos de artesanía e alimentación, xogos e outras actividades. Con esta proposta o Concello busca, por unha banda, chegar o patrimonio cultural á veciñanza e pola outra, a dinamización do comercio e da hostalería local. O Mercado Castrexo estará aberto dende o venres ás 6 da tarde ata o domingo ás 12 da noite. Boas novas pros deportistas pontevedreses. Teresa Portela conseguiu clasificarse esta mañá nos seus 7º Xogos Olímpicos e a padexeira Nada en Cangas disfrutará dunha nova final olímpica na categoría K4 500. Farao coa pontevedresa Carolina García, Estefanía Fernández e Sara Uzande. París tamén trouxo sorte para Antía Jacome e María Corbera, que asinaron a súa clasificación directa para a semifinal da proba olímpica de C2 500, despois de quedar en segundo lugar. No C2 500 masculino, o madrileño membro do Club Breogán do Grove Diego Domínguez e o balear Joan Antonio Moreno tamén conseguían clasificarse para as semifinais. Finalmente terán que disputar a rolda de cuartos de final na categoría K2 500 a padexeira pontevedresa Carolina García e a asturiana Sara Ouzande. Noia acolle esta vindeira fin de semana a 15ª edición da Concentración Moteira. Esta mañá tiña lugar a súa presentación. A actividade desenvolverase dende o venres ao domingo con múltiples actividades nas que a moto será a verdadeira protagonista. Esta mañá presentábase a 15ª edición da Concentración Moteira Ría de Noia. A cita desenvolverase do venres ao domingo, con numerosas actividades nas que a moto será a protagonista. Non faltarán as tradicionais pinchadas, as rutas mototurísticas pola comarca ou as exhibicións, este ano con algunha que outra novidade. Este ano temos algunha historia que nunca tuvemos, como é un show acrobático dun piloto portugués
archiconocido en toda Europa de coches, que fai bailar os coches, o sea, será digno de ver. Eu personalmente non o vin, pero polo que me falaron e algún vídeo que vin, realmente vale a pena pelo, aparte do stun que solemos ter sempre todos os anos. Durante eses días, a vila converterase en polo de atracción de moteiros chegados dende diversos puntos da xeografía galega, pero tamén moitos de fora. Pero, independientemente dos inscritos que temos todo o fin de semana, por Noia, se houbera un contador, pasan moitísimas persoas. Motos, non exagero unha sola, se digo que no largo do fin de semana pasan máis de 3.000 motos por Noia, porque xa solo o sábado pola tarde aí na zona cero, que é en Hermanos Labarza, onde temos a base, eso todo está plagado de motos, hai máis de 1.000 motos aí estacionadas para ver os xogos que temos, toda a parafernalia que facemos na concentración. E o sábado xa é impresionante, pero independientemente do sábado, tanto o viernes como o domingo, isto enchese de motos totalmente. Dende o Concello, que colabora tamén coa concentración, destacaron a importancia desta cita de cara á promoción turística da vila e á dinamización do comercio e hostalería local. Somos conscientes do traballo que supón encher 3 días prácticamente de actividades relacionadas coa moto, de dinamizar a oferta que temos no Concello de Noia no verán, e estamos encantados dese traballo e da participación, porque é unha das datas marcadas no calendario de todos os moteros de Galicia e de fora de Galicia. Dende a organización quixeron agradecer tamén a colaboración das diferentes empresas e casas comerciais que xunto co Concello fan posible que a cita poida celebrarse un ano máis. Cos deportes despedimos a edición deste martes 6 de agosto das Novas do Día. Voltamos mañá con máis actualidade a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.